Ben, boa tarde. Damos comezo á sesión plenaria de hoxe, sesión ordinaria. Disculpando a asistencia de Juan Francisco Sánchez López e Eloi Babío. Pasamos ao punto número 1, que é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores, dándolle primeira palabra á secretaria para explicar unha cuestión referida á acta do mes de setembro. Ben, na acta do mes de setembro recolleuse por erro no nome da orde do día da acción de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012, resultado do suministro de información correspondente ao segundo trimestre de 2020. Deste tema deuse conta no pleno de xullo, vale, exactamente este tema, que era o estado de execución do segundo trimestre. E o que correspondía, que foi a documentación que se lles entregou no mes de setembro, era a dación de conta de informes sobre o cumprimento da lei de morosidade do segundo trimestre de 2020, vale, que foi a documentación que en realidade se entregou e da que quedaron enterados. Entón, para modificar ese punto de orde do día, correxilo, porque, bueno, por erro, pois, repetiuse cando non correspondía, vale, entón queda emendada nese xeito. O acordo estaba ben, a documentación era que correspondía, o que estaba mal era o título que iba na convocatoria. Algúnha cuestión máis con respecto ás actas? Enténdense, por tanto, aprobadas por unanimidade. O punto número 2 é a dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos da Lei Orgánica 2/2012, información do terceiro trimestre de 2020. O punto número 3 é a dación de conta do informe sobre o cumprimento da lei de morosidade correspondente ao terceiro trimestre de 2020. Tamén damos conta. O punto número 4 é a distinción honorífica de instalacións municipais. Ben, a Comisión Informativa, na súa xuntanza a Comisión Informativa na súa xuntanza do pasado luns 23 de novembro, ditaminou favorablemente por unanimidade de votos a favor a seguinte proposta de acordo. O Regulamento Especial de Honras, Distincións e Nomamentos do Concello de Bergondo, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 70 do 23 de marzo de 2007, recolle no seu artigo 17 que o Pleno da Corporación poderá designar unha vía pública, complexo urbano ou instalación municipal co nome dunha persoa vinculada ao pobo de Bergondo a fin de recoñecerlle especiais merecementos ou servizos extraordinarios. O trámite recollido no citado regulamento e o contido nos artigos 20 seguintes do devandito regulamento indica que se iniciará por resolución da alcaldía que nomeará un instructor e logo un secretario, dado que o proceso estivo impulsado pola Concelleira de Servizos Sociais e sumeu a Concelleira Delegada a fase instructora. Consta incorporado expediente un informe xustificativo emitido pola Técnica de Integración Social Municipal no que se propón o renomeamento de 7 instalacións municipais de Bergondo a partir dos resultados do proceso de investigación comunitaria Bergondo en feminino. Este proceso desenvolveuse entre novembro e novembro de 2019. Nel investigouse a historia das mulleres do municipio co obxectivo de visibilizar as súas facheras e sociedade. Os resultados foron moi satisfactorios, tanto cuantitativa como cualitativamente, e atopáronse nomes de moitas mulleres, rastrexándose numerosos datos das súas vidas e conseguiuse a implicación e unha moi boa resposta veciñal. No uso das atribucións legalmente conferidas pola presente propoño ao Pleno que por ditame da Comisión Informativa adopte o seguinte acordo. Único, renomear ao beiro disposto no artigo 19 do Regulamento Especial de Honras, Distincións e Nomamentos do Concello de Bergondo a seguinte relación de instalacións municipais. Unha instalación social de Fiobre, Filomeno Dato Muruais. Centro Social de Guísamo, María de los Dolores, Miramontes Matos. Casa da Xuventude, Jacinta Landa Baz. Centro Social de Lubre, María Fernández Sánchez, Maruxa do Chelo. Salón de Actos da Casa da Cultura, Mercedes Núñez Targa. Centro Social de Bixoi, Luisa Viqueira Landa. E Centro Social de Santa Marta, Xaviella Fraga. Ben, bueno, pois como xa comentamos outro día polo miúdo na Comisión Informativa, pois de onde viña e o procedimento, o proceso, perdón, polo que chegamos ata aquí. Bueno, simplemente lembrar que non están todos os locais sociais do Concello, porque sí que é certo que non na investigación que se fixo, no traballo, mellor dito tamén que se levou a cabo, non xurdiron pois persoas nese momento nesas parroquias, e a intención é, bueno, pois continuar tamén con este
este traballo e que tamén se poida levar a cabo nos que quedan. Igualmente que son estas mulleres, seguramente poderían ocurrirse nos outras, estas son mulleres que xa digo, saliron do proceso deste proceso de traballo de Bergondo en feminino do 2019. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, que é unha honra que o noso Concello recoñeza a labor destas mulleres que no seu día fixeron bastante por impulsar a cultura no noso Concello. Sí que me gustaría que os que faltan encontrásemos algún candidato, se non é desa parroquia do máis cercano para... Cando fala de candidato, perdón, se candidata, perdón. No, a ver, que podía ser precisamente pedindo alguna cuestión masculina e non tampouco se desbota, pero bueno. Sería bo completarlos todos. Sí, habería que... Pero é unha honra, e ojalá fixéramos máis accións destas. Sí, xa comentábamos outro día que, que hai dúas propostas tamén aí que están dándolle voltas, e unha que decía o concelleiro, o dirá el agora con respecto á Praza de Moruxo, e outra cuestión que tamén adiantei outro día e é, tamén un espacio dedicado ao voluntariado municipal que tamén durante toda esta época foi máis que merecedor disto. Todavía é unha cuestión que está pensándose, non máis que nada, e intentando atopar o espacio quizá máis axeitado, pero si destas mulleres é certo que foi unha pena que non xurdiran as que en Cortiñán, por exemplo, por poñer un caso, e que estou convencida de que en algún momento xurdirá unha persoa, e ademais o bo desto era que eran mulleres de distintas facetas, unhas máis intelectuais, outras mulleres digamos máis da terra, máis do país, pero que en todo caso son merecedoras. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada, como manifestábamos outro día, o noso apoio a poñer en valor o traballo feito por estas mulleres que hoxe nos traen. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, totalmente de acordo, por suposto, e por alusións, sí, a Praza de Moruxo, que ten en boa lógica, debería de chamarse tamén Praza Filomena Dato, non? A carón da igrexa de Moruxo, propiamente. E falando en feminino, pero tamén falando en masculino, un tema que a min particularmente creo que nos gustaría ao mellor a todos, non? Que algún día, se conseguimos desatascar certos problemas que existen en Bixoi, crear a Praza Xoán Vicente Viqueira. Sí. Xa outro tema máis complexo, pero deixo caer. Sí, a disponibilidade aí de terreos é un tema bastante máis complicado e o galla algún día se poida conseguir. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é a agrupación para o sostenimento en común do posto de tesorería. A Comisión Informativa na xuntanza do luns 23 de novembro ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao pleno de opción do seguinte acordo. Considerando que os artigos 165, 166 e 167 da Lei de Administración Local de Galicia prevén a agrupación para o sostenimento en común dos postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional e o artigo 14 do Real Decreto 128 de 16 de marzo de 2018, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración Local con habilitación de carácter nacional, establece no seu punto 3 que las entidades locales cuyas secretarías de clasificada en clase segunda y tercera podrán agruparse entre sí para el sostenimiento en común de un puesto único de tesorería al que corresponderá la responsabilidad administrativa de las funciones propias de este puesto de trabajo en todos los municipios agrupados, y considerando el desenvolvemento a citada previsión legal nos artigos 11, 12 e 13 do Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009 sobre o exercicio das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia respecto dos funcionarias con habilitación de carácter estatal que permiten a agrupación voluntaria de municipios cuxa secretaría
sexa de clase segunda para o sostentamento común do posto de tesourería, atendendo a normativa básica corresponde ás corporacións locais realizar as modificacións necesarias para que o posto de tesourería se clasifique pola Comunidade Autónoma como posto reservado sobre escala correspondente de escala de funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, debendo procederse a creación ou modificación do posto de tesoureiro do Pleno da Corporación por dotación orzamentaria correspondente de conformidade co procedimento establecido pola legislación do réxime local autonómica, a cal deberá aprobar a clasificación do posto e a súa inscripción no rexistro de postos de funcionarios da administración local con habilitación de carácter nacional. Por acordo plenario do 11 de novembro resolveu iniciar o expediente de creación dunha agrupación voluntaria intermunicipal con obxecto de soster en común o posto de tesoureiro, tesoureira cos concellos de Abegondo e Carral, remitindo os acordos concellos indicados e nomeando a alcaldesa como representante do concello na comisión paritaria encargada de elaborar os estatutos que rexeran a agrupación. Con data 6 de novembro, xuntouse a comisión paritaria e elaborou o texto definitivo dos estatutos que rexirán a cita de agrupación. Por todo exposto, considerando a posibilidade de agruparse cos concellos de Abegondo e Carral en razón delo, a vista da regulación existente en relación ás agrupacións voluntarias para o sostentamento en común de postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional, por parte tanto do Real Decreto 128 estatal co Decreto 49 autonómico, proponse o Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, incoar expediente para a constitución da agrupación voluntaria dos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral para o mantemento en común do posto de tesourería. Segundo, designar a alcaldesa presidenta, o primeiro tenente de alcalde e o segundo tenente de alcalde como representantes do concello de Bergondo na xunta administrativa da agrupación. Terceiro, aprobar inicialmente o proxecto de estatutos da agrupación que se detallan a continuación e se recollen polo miúdo nese apartado. E cuarto, someter o expediente a información pública durante o prazo dun mes mediante a publicación no boletín oficial da provincia e solicitar informe da Deputación Provincial e da Delegación del Goberno da Comunidade Autónoma. Tales informes deberán ser emitidos no prazo dun mes a partir da súa solicitude, entendéndose favorables de non recibirse no referido plazo. Ben, pois hai 15 días levábamos tamén un acordo xa de iniciar o procedimento de novo e agora o que toca pois é traer os estatutos unha vez que nos temos reunidos pois a comisión, digamos, xestora encargada de facelos, en donde como lles decía outro día, se especifican os días de traballo en cada un dos concellos, así como tamén as aportacións que se farán ao noso concello por parte do concello de Abegondo e de Carral. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Como xa dixemos no pleno pasado, nos vamos a apoiar esta proposta. Ten a palabra o voceiro de Nega. Ímonos a estar igual que en anteriores plenos. Ten a palabra o voceiro alternativo dos vecinos. Sí, voto favorable para a proposta. Bueno, tanto votos a favor, votos en contra, abstencións. Enténdese aprobada, por tanto, a proposta por maioría. O punto número 6 é a expropiación forzosa, aprobación definitiva do Plan de Saneamento Municipal 2019 segunda fase, coa aprobación dos proxectos das obras e das relacións de bens e dereitos de necesaria ocupación para proceder á súa execución. Acordo que proceda. A Comisión Informativa do 23 de novembro ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto que o saneamento é un dos servizos obrigatorios que debe prestar o Concello ao beiro do establecido no artigo 26.1a da Lei de Bases de Réxime Local, e visto que a execución deste plan de saneamento municipal é fundamental para a conexión aos colectores xerais existentes e a dar de gandarío de todo o saneamento, tanto xa existente como que se trata de acometer agora do núcleo de Tatín e de ambas as dúas marxes da estrada AC-162, tamén completar a rede de saneamento en Rois, levada a cabo no plan de saneamento municipal 2016 primeira fase, incorporando o colector número 3 ao alcantarillado do núcleo do Souto e o colector número 4 ao alcantarillado do núcleo de Cortes, e completar a rede de saneamento de Sampaio, tamén executada no plan de saneamento municipal 2016, incorporando o colector 4 ao alcantarillado de parte do núcleo de Sampaio, visto que
para a execución dos proxectos de saneamento en Tatín en a estrada C162 e de saneamento en Sampaio que integran este plan consta que para a execución das obras é necesidade de ocupación temporal nos casos e definitiva neutros de terreos privados será necesario tramitar os correspondentes expedientes de expropiación forzosa e considerando que as obras comprendidas en plans de obras e servizos locais levan anexa a declaración de utilidade pública necesaria de ocupación dos terreos e edificios neles comprendidos a efectos de expropiación forzosa consonte co disposto no artigo 94 do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 86 e artigo 10 de Lei de Expropiación Forzosa, o Concello de Bergondo, en sesión plenaria extraordinaria do 18 de decembro de 2019, aprobou inicialmente o Plan de Saneamento Municipal 2019 segunda fase, que inclúe os proxectos de saneamento en Tatín en a estrada AC162 do Término Municipal de Bergondo con presuposto de execución por contrato de 313.622,10 euros, o proxecto de saneamento en Rois con presuposto de ejecución de contrato de 22.928 euros, o proxecto de saneamento en Cortes con presuposto de execución por contrato de 59.122,35 euros, e o proxecto de saneamento en Sampaio con presuposto de execución por contrato de 69.999,86 euros. Considerando que a relación de propietarios e titulares dos bens e dereitos de necesaria ocupación, incluso nos correspondentes proxectos contendo a descripción e valoración dos bens e dereitos afectados mediante os correspondentes anexos expropiatorios redactados polo enxeñeiro técnico agrícola dona Beatriz Blanco Lois en xullo de 2020, no que se recolle a xustificación, relación de bens e titulares, follas de características das fincas expropiadas, resume da valoración e plano parcelario, e considerando que por acordo plenario 30 de xullo aprobaronse inicialmente os dous proxectos incluídos no citado Plan de Saneamento Municipal 2019 redactados polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos Patricio Aguilar Cabanillas, o de Tatín e o de Sampaio, e declarouse a utilidade pública da súa execución e aprobaronse inicialmente as relacións de bens e dereitos de necesaria ocupación para a demandita execución aos efectos de expropiación forzosa acordando tal expropiación, e considerando que o expediente expúxose ao público mediante anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia de número 129 de 13 de agosto no Xornal A Voz de Galicia o 13 de agosto no tabuleiro de anuncios do Concello e no tabuleiro electrónico de anuncios da sede electrónica, tamén ambos do 13 de agosto, e así como procedeuse a notificación individual aos interesados respecto aos que non se pudo efectuar a notificación individual, publicouse notificación edictal no Boletín Oficial do Estado número 248 do 17 de setembro, e que segundo consta na certificación de Secretaría no prazo otorgado para efecto presentaronse as seguintes alegacións: a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación para a execución do proxecto de saneamento en Tatín na estrada C162 Término Municipal de Bergondo, que es presentado por Organizacións Xerais Sociedade Limitada, e o proxecto de saneamento en Sampaio presentado por María del Carmen Sánchez Ribeiro. Considerando que a relación de bens e dereitos afectados confeccionouse a vista do proxecto de obra legalmente aprobado, que ha de realizarse tendo en conta a súa viabilidade técnica e xurídica dentro das alternativas existentes, que finalmente corresponde á Administración decidir en función dos diferentes factores técnicos, medioambientais, sociais, económicos, topográficos e cartográficos, e que en todo caso non se trata dunha opción arbitraria, senón dunha decisión da Administración no ámbito das súas competencias de aprobar un trazado que se adapta á normativa vixente, que entende axustado ás necesidades do municipio e que responde á razón de viabilidade, oportunidade e mellora das instalacións existentes, o que lle otorga o carácter de utilidade pública. O carácter global do trazado e do proxecto no seu conxunto ha de primar sobre os aspectos afeccións ou consideracións particulares que non deben afectar ao beneficio que ten a obra sobre o conxunto da población. Nos propios proxectos de obra aprobados se incorpora o obxectivo das mesmas e a justificación das solucións propostas que poden ser obxecto de consulta por parte dos particulares. Visto informe emitido polo redactor dos proxectos en relación á alegación efectuada por Urbanizacións Xerais que propón a súa desestimación, dado que non se axusta a realidade o feito de que a proposta da sociedade elegante teña o mesmo custo que a solución establecida pola Administración no proxecto, ademais de que a alternativa seleccionada discorre por terreo natural e que a súa execución limitarase á excavación, colocación do colector, execución de pozos e recho de zanxas, tendose seleccionado a alternativa con menor coste e cunha funcionalidade equivalente a rexeitada respecto á descripción de bens e dereitos de ocupación, non se asusta a realidade que a sociedade elegante teña nada que presumir, desde que estaríamos diante dunha imposición dunha servidume de acueducto, tal e como se indica no plano denominado expropiaciones, que incluso inclúese no informe pericial presentado como na páxina 1 anejo 11 expropiaciones e disponibilidade de terrenos, figura grafiada expresada textualmente a imposición dunha servidume de acueducto de 3 metros de anchura no terreo da parcela número 36, propiedade da sociedade elegante, polo que discorre un tramo do colector que é un proxectado. Isto foi completado conforme emitido por Beatriz Blanco Lois, enxeñera técnico agrícola,
no que se establece que neste caso o obxecto do proxecto deseñar unha rede de colectores por ambas beirarrúas da estrada C162 que se concentran no punto baixo desde onde se impulsarán ata o colector xeral de Gandarío. Unido ao dito polo redactor do proxecto, concorre pois neste caso a necesidade de ocupación dos bens e dereitos afectados que se indican na relación aprobada inicialmente, engadindo, en canto a discrepancia coa valoración fixada pola Administración, que os interesados podan facer valer os seus dereitos no momento de iniciarse procedimentalmente a fase de determinación de xusto prezo, segundo disposto nos artigos 24 seguintes da Lei de Expropiación Forzosa. No suposto de que non se acade un mutuo acordo entre os expropiados e a Administración expropiante, darase traslado a peza separada ao Xulgado de Expropiación de Galicia aos efectos de fixar o xusto prezo que, en este caso, farase de acordo cos criterios de valoración establecidos na legislación vixente, rematando coa proposta de continuar a tramitación do expediente expropiatorio nos termos indicados. En relación co informe emitido polo redactor do proxecto, a alegación efectuada por María del Carmen Sánchez Ribeiro en relación ao proxecto de saneamento en Sampaio, dado que a EBAR proxectada ubícase no punto baixo da zona, o cual é o desagüe natural da mesma, seguindo o criterio que habitualmente utiliza a hora de buscar un emprazamento idóneo dos bombeos, agora ben engade que o pequeno desprazamento de EBAR que propón a alegante pode ser tido en conta sen que dito desprazamento supoña un menoscabo nas condicións de funcionamento da EBAR do conxunto dos colectores proxectados, engadindo que o presuposto resultante con a modificación proposta non debería ser superior do proxecto inicialmente redactado. Este informe emitido por Beatriz Blanco Lois, enxeñera técnico agrícola, no que establece que neste caso, a vista do informe do arquitecto redactor, que unha vez realizadas as modificacións pertinentes no anexo de expropiacións en base á proposta de modificación do proxecto de execución, propóse modificar a relación de bens e dereitos afectados o plano parcelario que se acompaña. A modificación proposta implicará unha alteración da valoración estimada. O valor das servidumes que se impoñen, e no seu caso das ocupacións temporais, calcularánse como unha porcentaxe do valor do solo, segundo os criterios que aplican os xulgados de expropiación e xurisprudencia, que neste caso se fixa nun 80%. Obtense un valor de expropiación de 314,58 euros, incluído o premio de afección. Procede agora consoante co que sinala o artigo 20 da Lei de Expropiación Forzosa e 20 seguintes do seu regulamento, continuar os expedientes expropiatorios, vistos os artigos 90 e 94 do Real Decreto Legislativo 771 de 1986 e 10 seguintes da Lei de Expropiación Forzosa. Proposto pleno que por ditame a Comisión Informativa adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o Plan de Saneamento Municipal 2019 de segunda fase, que inclúe os proxectos redactados polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, Patricio Vilar Cabanillas, que se detallan nos puntos 4 e 5 do presente acordo. Segundo, desestimar a única alegación presentada ao proxecto de saneamento en Tatín na estrada C162 por Urbanización Xerais SL polas razóns expostas nos informes referidos no corpo da presente resolución, dándolle traslado ao do mesmo, xunto con os devanditos informes técnicos. Terceiro, estimar a alegación presentada ao proxecto de saneamento en Sampaio presentada por Carmen Sánchez Ribeiro polas razóns expostas nos informes referidos no corpo do presente acordo, donde lle traslado do mesmo e na súa consecuencia proceder a modificación do plano parcelario da relación de bens e dereitos aprobado inicialmente do proxecto citado, modificándose as superficies afectadas da única parcela incluída no anexo de expropiación, modificándose tamén o suposto total da expropiación que ascenderá a 314,58 euros e na súa consecuencia modificar tamén o proxecto de obra. Cuarto, aprobar definitivamente o proxecto de saneamento en Tatín en estrada C162 do Termino Municipal de Bergondo con valor estimado de 259.191,82 euros, que unido ao IVA fan un total de 313.622,10 euros, incluindo no mesmo anexo de expropiacións, considerando que de conformidade co disposto no artigo 94 do Real Decreto Legislativo 771 de 1976, esta aprobación leva anexa a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos bens e dereitos cuxa relación concreta e individualizada se describe no anexo do proxecto, comprendidos efectos da expropiación forzosa e acordando tal expropiación. Quinto, aprobar definitivamente o proxecto de saneamento en Sampaio coas modificacións derivadas do acordado no punto terceiro anterior con valor estimado de 57.851,12 euros, que fan un total de 69.999,86 euros e incluído no mesmo o anexo de expropiacións, considerando que de conformidade co disposto no artigo 94 do Real Decreto Legislativo 771 de 1976, esta aprobación leva anexa a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos bens e dereitos cuxa relación concreta e individualizada se describe no anexo do proxecto, comprendidos efectos da súa expropiación forzosa e acordado tal expropiación. Sexto, declara expresamente a necesidade de ocupación dos bens e dereitos cuxas relacións concretas e individualizadas aprobanse definitivamente e que se describen nos anexos 1 e 2 do presente acordo. E sétimo, publicar e notificar o presente acordo consoante o que dispón o artigo 20 da Lei de Expropiación Forzosa e o artigo 20 tamén do seu regulamento. Ben, pois creo que está ben explicado xa na proposta, na extensa proposta en onde xa se fai un resume dos informes técnicos e o motivo polos cales
bueno, a proposta, valga a redundancia, que se fai agora é de desestimar a alegación presentada no proxecto de Tatinxa, que sí que faría que variara, entre outras cousas, o proxecto como tal, e ademais a afección que a carga que tería a finca, pois, bueno, pois non é unha carga dende o punto de vista tamén técnico e tamén dende o punto de vista do goberno, unha carga importante, xa que en todo caso vai polo linde da parcela, unha zona en donde sempre xa tería que retranquear no caso que a día de hoxe quixera edificar. Na alegación proposta pola veciña titular da finca en Sampaio, en donde se ubica a EVAR, dado que a colocación primitiva pois no proxecto iba no máis ou menos no medio da parcela, bueno, pois se pode entender que efectivamente que habendo posibilidades de poder trasladalo a un lado ou a outro da parcela, dunha parcela que non está tampouco construída ni moito menos, e que é rústica, pero bueno, que no seu día bueno, pois pode ser ou non, se entende ademais que, bueno, que en todo caso pois podendo que se estime esta opción. Feito o estudio técnico por parte do redactor, ve que é viable, e por eso a proposta vai nese sentido, co cal deste xeito se aprobaría definitivamente este plan, continuando despois co seguinte proceso, que xa é o proceso da expropiación. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, nós, como dixemos na comisión informativa, imos a externos. Ten a palabra o voceiro de Negán. Nada que apuntar, un só voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Sin nada que obxectar ao respecto. Ben, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Entense, por tanto, aprobado por maioría. O punto número 7 é a adaptación formal ás normas técnicas de planeamento, modificación puntual sexta, a de precisión de condicións de ordenación. En a Comisión Informativa ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, por acordo do Pleno do 24 de setembro de 2020, acordouse a aprobación provisional da modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo, precisión de condicións de ordenación, cuya aprobación inicial efectuouse no Pleno de data 31 de xaneiro de 2019. Segundo, con data 25 de maio de 2020 tivo lugar a entrada en vigor da orde de 10 de outubro de 2019 da aprobación das normas técnicas de planeamento de Galicia. E esta orden establece unha serie de directrices de cumprimento obligatorio para unificar os criterios técnicos para a elaboración dos documentos de planeamento urbanístico. Na súa disposición transitoria primeira relativa á adaptación do planeamento recolle no punto 1 que os plans aprobados inicialmente antes da entrada en vigor das normas técnicas de planeamento se delles de aplicación únicamente disposto no título terceiro destas normas, en prexuízo de decidir adaptarse a elas voluntariamente. En todo caso, aqueles documentos cuxo expediente completo xa se remitise ao órgano autonómico competente en materia de urbanismo para a súa aprobación definitiva non terán que adaptarse ao título terceiro. Con data 13 de novembro de 2020, a dona María Ríos Carballeira achega a documentación aprobada provisionalmente polo Concello o 24 de setembro de 2020 coas modificacións necesarias a fin de cumprimentar as exigencias da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda en relación ao cumprimento do contido do título terceiro da orde do 10 de outubro de 2020, polo que se aproban as normas técnicas de planeamento consistentes no seguinte: modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento municipal, precisión das condicións de ordenación, documento de aprobación provisional de novembro de 2020, páxinas 1 a 27, adáptanse as marxes e o paxinado o indicado nas normas técnicas. Pola súa banda, inclúse o anexo 6, denominado modelo de extracto ambiental, de conformidade co artigo 25 da citada orde, formando parte da memoria e non como documento independiente, inseríndose na parte final antes dos créditos. A ficha de vixencia do planeamento adáptase ao formato relacionado nas normas técnicas como anexo número 7 e recolle a totalidade da normativa en materia de planeamento urbanístico do Concello de Bergondo, facendo unha relación pormenorizada tanto do planeamento que queda vixente tras a aprobación de instrumento como daquele que presenta carácter histórico por non ter xa vixencia, fronte a chegada anteriormente que non contiña máis que unha mera referencia ás normas de planeamento do Concello sen relacionar o planeamento de desenvolvemento e os estudios de detalle. Modificación puntual sexta das normas
subsidiarias de planeamento municipal, precisión das condicións de ordenación, informe relativo ao período de información pública, novembro de 2020, adaptado ás marxes no pasinado indicado nas normas técnicas, a fin de dar cumplimento ao artigo 23 das normas técnicas relativo á protección de datos nos documentos de ordenamento, sustitúense os nomes e apelidos dos alegantes, dixendo o nome pola data e número de registro das alegacións presentadas para facilitar a súa correcta identificación, tratándose así os datos de xeito disociado, consonte coexixido cola Lei Orgánica 3/2018 e 5 de decembro de protección de datos persoais de garantía dos dereitos digitais. Compre manifestar que o documento que sometese novamente a aprobación plenaria non difire en canto ao seu contido urbanístico do aprobado provisionalmente polo Pleno, trátase somente de unha mera adaptación formal a fin de cumprir co exixido no título terceiro da orde do 10 de outubro de 2019. Considerando, polo tanto, que o informe técnico e xurídico de data 17 de novembro de 2020 sobre a documentación achegada favorable a súa conformidade co contido do título terceiro da orde do 10 de outubro de 2019 pola que se aproban as normas técnicas de planeamento de Galicia que conta coa conformidade da Secretaría Xeral do Concello e Interventora e tendo en conta que os documentos que agora sometense a aprobación non modifican no fondo se sometido a aprobación plenaria, somente consiste na mera adaptación formal para acadar a oportuna aprobación definitiva do instrumento de planeamento denominado modificación puntual sexta das normas subsidiarias de vergón de precisión de condicións de ordenación e tendo en conta o contido do artigo 60.13 da Lei do Solo de Galicia e que a competencia para a aprobación provisional do Pleno por maioría absoluta o número legal de membros da Corporación consonte co artigo 22.2e e 47.2 da Lei reguladora das bases de réxime local, unha vez examinado o expediente, proponse o Pleno do Concello por ditame da Comisión Informativa de adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adaptación formal ás normas técnicas de planeamento do Concello aprobado provisionalmente polo Pleno relativo á modificación puntual sexta das normas subsidiarias do Concello de Bercón de precisión das condicións de ordenación redactado pola arquitecta María Ríos Carballeira en base aos documentos denominados precisión das condicións de ordenación, documento para aprobación provisional novembro de 2020, páxinas 1 a 27, modificación puntual sexta das normas subsidiarias municipais, precisión das condicións de ordenación, informe relativo ao período de información pública novembro de 2020, páxinas 1 a 17. Segundo, remitir o expediente completo debidamente diligenciado a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, consonte disposto no artigo 60.13 da Lei do Solo de Galicia. Ben, o que vou a comentar é referido tanto a este punto xa como o seguinte. Na comisión informativa onde estuvo presente a xurista de urbanismo xa lles diu conta de que o contido do documento é o que se aprobou aquí xa provisionalmente nas datas referidas tanto neste punto como no seguinte. Simplemente é unha adaptación formal que lles explicou xa outro día, pues que consistía nunha cuestión que además parece que por fin ten xeito e é que sea esa unanimidade de todos os documentos que teñan as mismas grafías, as mismas cores, etcétera, para que, pues tanto estamos mirando un planeamento dun concello ou doutro, pois estemos entendendo o mesmo. Así como tamén unha cuestión referida tamén aos márxenes, adaptándose tamén aos formatos digitais e para que tuveran cabida tamén firmas, e ao mesmo tempo tamén referido tamén no caso das alegacións presentadas precisamente nesta, na de precisión de condicións de ordenación por unha cuestión de protección de datos, pois tamén como se debe de proceder. Comentábamos o outro día que a pesares de que isto entrou en vigor o 25 de maio e que aparentemente xa deberían estar adaptados estes documentos a estas grafías novas, sí que había dúbida por parte tanto dos técnicos externos, dos técnicos municipais e incluso tamén dos técnicos da Xunta, de si un documento que xa viña coa aprobación inicial anterior, si se tiña que adaptar a isto. Ao final, si se ten que adaptar, non está aprobado definitivamente, está, de feito, ni siquiera está aprobado provisionalmente e non remitido, e polo tanto, eso é o que nos din, e polo tanto, pois se presentou o documento e o traemos a pleno para maior seguridade xurídica. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Só quería saber canto vai costar o Concello desta adaptación. Non se presupuestou esta adaptación. Porque denota un pouco de falta de coordinación. Hai unha orde do 10 de outubro de 2019 que entra en vigor en maio,
nós temos un documento que non está aprobado en firme, enténdese que debemos de cumplir, xa non fai falta nin preguntar. Pois non o tiñan tan claro, eso foi precisamente a consulta que a súa compañeira lle fixo outro día, ademais ben perfectamente formulada e ademais que ten todo sentido a xurista de urbanismo, e en donde, ao parecer, é certo que eu non fixen as consultas, non era unha cuestión que estuvese clara dende o principio se era de aplicación a documentos, porque teña en conta que a nosa aprobación inicial xa tiñamos con anterioridade á entrada en vigor desta... Unha aprobación inicial? Sí, sí. É unha pregunta máis, non cree que esta persona que está facendo estos documentos, que é externa, que é a mesma que fai o planeamento, que leva tanto retraso, tanta dilación, deberíamos de decirlle algo, porque cada vez que presenta algo sempre temos que ir a corregir, é que isto xa pasou outra vez. Non sempre que presentan as correccións que se están facendo en función dos informes recibidos polas que é o normal, e neste caso por unha modificación legal, e por eso se ten que ir adaptando. Nós estamos de acordo con traer isto a pleno, pero con matices, porque creo que estas cousas non deberían de chegar aquí e retrasar novamente a posta en marcha desta aplicación. Como comprenderá, os máximos interesados en que, bueno, entendo que vostedes tamén, e por eso tamén o votaron a favor nos anteriores na aprobación provisional, é tamén o equipo de goberno, que non quere que isto este todavía nesta fase. Pois algo deberían de facer o equipo de goberno para que esta empresa polo menos teña máis cuidado. Digo eu, bueno, creo que non é unha cuestión únicamente da empresa. Bueno, non é culpa nosa, non? Por protestar. No, Dios mío, si non lle estou votando, si por unha vez non lle estou votando, a culpa a vostede. Non, xa. Non, como xa levo o estigma. Non. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada, en consonancia con manifestado en plenos anteriores, non só voto vai a ser a abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, esperemos que desta vaya. Sí. Ben, votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese entón aprobado por maioría. E o punto número 8 é a aprobación da adaptación ás normas técnicas de planeamento da modificación puntual sétima, corrección de erros materiais, en onde xa podemos ler únicamente a variación que hai con respecto ao anterior, porque todo o primeiro é... Os antecedentes son... foron bastante paralelas, claro, son os mesmos, basicamente. Aquí a maior diferencia é que esta modificación puntual non tivo alegacións, se recordan, entón esa adaptación a que se saquen os nomes completos, pois non vai. O que si vai o das marxes, me parece que as marxes, supongo que algún plano, e los planos tal como os piden, en concreto, leo lo que se cambie, logo xa o acordo, en concreto modificación, pois, o paxinado, adaptar as marxes o paxinado ao indicado nas normas técnicas, inclúese o anexo 6, que é o modelo de extracto ambiental, que pasa a formar parte da memoria, non como documento independiente, inseríndose na parte final antes dos créditos. A ficha de vixencia do planeamento adáptase ao formato que exixe as normas técnicas como anexo número 7, o artigo 26 da citada orden de outubro de 2019, recollendo así a totalidade da normativa en materia de planeamento urbanístico do Concello de Bergondo, totalmente actualizada. Ben, entón, o acordo que se propón neste caso é o seguinte: aprobar a adaptación formal ás normas técnicas de planeamento do documento aprobado provisionalmente polo Pleno relativo á modificación puntual sétima das normas subsidiarias municipais do Concello de Bergondo, corrección de erros materiais, redactado polo arquitecto Dona María Ríos Carballeira, en base aos documentos denominados modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo, corrección de erros materiais, documento para aprobación provisional, novembro de 2020, 1 a 23 páxinas, e modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo, corrección de erros materiais, informe relativo ao período de exposición pública, novembro de 2020, páxinas 1 a 13. E segundo, remitido expediente completo, debidamente diligenciado da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, consoante co disposto no artigo
6013 da Lei do Solo de Galicia. Ben, pois o dito no anterior. Algunha consideración específica con respecto a esta? Ben, votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese, por tanto, aprobada por maioría, perdón. O punto número 9 é a ratificación da resolución da alcaldía número 1178 sobre a determinación dos días festivos locais para o 2021. Ben, a Comisión Informativa ditaminou por unanimidade de votos a favor a seguinte proposta de acordo. Con data 25 de setembro de 2020, el registro de entrada 757 recibiuse un escrito de Servicio de Mediación, Arbitraxe e Conciliación da Delegación Territorial da Consellería de Emprego e Igualdade en relación ao calendario laboral para o ano 2021 na Comunidade Autónoma de Galicia, que obxecto de determinar os 2 días que no ámbito deste termo municipal serán festas locais e, polo tanto, terán carácter retribuído e non recuperable para o vindeiro ano 2021. O acordo adoptado deberá remitirse antes do 30 de outubro ao citado servizo. Considerando que o pleno ordinario no mes de setembro celebrouse o pasado 24 do citado mes e que non correspondía a celebración do pleno ordinario no mes de outubro, senón no mes de novembro, en concreto o día 26, estaríase fora do prazo otorgado pola Consellería de Emprego e Igualdade. Considerando que os festivos asignados polo Concello de Bergón do vindeiro ano coincidirían cos que tradicionalmente se fixan cada ano pola Corporación, por resolución da Alcaldía 1178 de 2020, de 20 de outubro, resolveuse, primeiro, determinar como días festivos locais no Concello de Bergondo por ano 2021 os seguintes: 16 de febreiro, martes de Entroido, e 16 de agosto. Segundo, remitir certificación deste acordo ao Servicio de Mediación, Arbitraxe e Conciliación da Delegación Territorial da Consellería de Emprego e Igualdade. Terceiro, someter o presente acordo a ratificación do Pleno do Concello na primeira sesión que celebre este e dar traslado do correspondente acordo ao Servicio de Mediación, Arbitraxe e Conciliación da Delegación Territorial da Consellería de Emprego e Igualdade, considerando disposto no artigo 46 do Real Decreto 2001 de 28 de xullo de 1973 sobre regulación da xornada de traballo, xornadas especiais de descansos, proponse o Pleno a adopción do seguinte acordo: único, ratificar o contido íntegro da resolución da Alcaldía 1178 20 de outubro pola que se determinan os días festivos locais no Concello de Bergondo para o ano 2021. Ben, a proposta son os días habituais neste concello, unha vez que non coinciden tampouco con domingo, como podía ser o ano pasado. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Non hai cargar, pero a ver se algún día podemos algún día festivo dos patróns de Bergondo, que sería interesante. Ou non patrós, como comentei na comisión informativa, tamén sí, sí. Un festivo que non sea un santoral. Claro, tamén pode ser. Claro. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada que apuntar, non se voto vai ser a favor. Ten a palabra o voceiro alternativo. Nada que comentar. Votos a favor da proposta? Enténdese, por tanto, ratificado por unanimidade. O punto número 10 é a declaración institucional con motivo do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller, Concellos Galegos polo Bo Trato. En os concellos galegos manifestamos o noso rexeitamento ante todo tipo de violencia e de xeito específico o noso compromiso coa erradicación da violencia exercida contra as mulleres, drama que coñecemos ben a través dos 82 centros que compoñen a rede municipal de atención á muller na nosa comunidade autónoma. Un estudo da Federación Galega de Municipios e Provincias vén de amosar que o pasado ano 16.000 galegas solicitaron atención nos nosos centros. Cantas máis non chegan ás nosas portas e seguen a sufrir maltrato? Precisamos reforzar os plans de prevención e de resposta, dotalos axeitadamente de fondos, recursos humanos e materiais e, sobre todo, que as vítimas sintan que os nosos servizos de asistencia e protección están aí para elas e poden reunir as forzas para pedir axuda. Estas necesidades sempre deben ser prioritarias, pero que neste intre son unha emerxencia maior. A COVID-19 fai que corran tempos duros de estrés económico e psicolóxico. Cada unha destas tensións é de por sí un perigoso detonante de conductas irracionais como o machismo e o maltrato, e a combinación das mesmas multiplica a ameaza. Por se isto fora pouco, as restriccións para combater esta crise sanitaria son para moitas vítimas do maltrato un pesadelo peor que o propio coronavirus, xa que ditas medidas obrigan a reducir ao máximo as relacións sociais e a permanecer no círculo familiar máis estreito, é dicir, a ficar máis illadas co seu maltratador. Compre desde as
das nosas competencias e responsabilidade por todos os medios para evitalo. As políticas de prevención, vixiancia e auxilio ante o maltrato son a primeira liña de batalla, pero non se pode perder de vista que o obxectivo final é erradicar o xerme, a mentalidade que fai distincións entre homes e mulleres en lugar de considerar a todos por igual, como que son persoas. Esta discriminación xerada, mantida e defendida por unha tradición de machismo dominante é o grillete que impide a muller ocupar na sociedade o espazo que lle corresponde por dereito propio. Os feitos de cristal e a discriminación laboral e salarial son difíciles de probar, pero existen. Por ese machismo, a muller segue a quedar enmudecida fora de órganos de decisión, cando o que a sociedade necesita é darlle voz e enriquecerse coas súas aportacións. Como a brillante Concepción Areal sinalara hai case 2 séculos, a sociedade non pode en xustiza prohibir o exercicio honrado das súas facultades á metade do xénero humano. Pero ademais de minar o dereito a un traballo digno ou unha carreira profesional, as trabas laborais comprometen a independencia de moitas mulleres, abocándoas, unha vez máis, a elas e aos seus fillos e fillas, a calellas en salida co seu maltratador. O maltrato é froito dun comportamento e a mellor ferramenta para prevelo é a concienciación, que os propios homes non só non conciban a violencia, senón que teñan a vontade de combatela. A promoción da igualdade real entre mulleres e homes é un reto que debe asumir a sociedade en xeral, pero por ser os máis próximos ás persoas, os gobernos locais temos un papel decisivo. É fundamental traballar na educación e a concienciación da cidadanía, aplicando a perspectiva de xénero en todas as nosas políticas e accións. Por iso, dende o municipalismo, facemos un chamamento a todas as institucións locais para que no seu día a día aproveiten a oportunidade que teñen de traballar polo bo trato e sigan o decálogo de boas prácticas elaborado pola nosa Federación e o Colexio Oficial de Psicología de Galicia. Daquela, avanzaremos nesa busca de igualdade real entre homes e mulleres. Polo bo trato, comprometémonos a empregar linguaxe libre de connotacións sexistas, integrar a perspectiva de xénero nas nosas decisións, difundir unha imaxe non sexista da muller, traballar na prevención da violencia machista e promoción dos valores de igualdade e respeto entre toda a poboación, especialmente a máis nova, fomentar a ética e a corresponsabilidade nas tarefas e o cuidado tanto de menores como de persoas dependentes, identificar e emendar as posibles deficiencias que atopemos a nivel municipal na loita contra a violencia cara ás mulleres, respectar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal e a igualdade de oportunidades no cadro de persoal, promover unha representación equilibrada de mulleres e homes en todos os ámbitos de actuación municipal, rexeitar a contratación de actividades nas que ofrezan unha imaxe sexista da muller e prestar especial atención ás mulleres en situación de vulnerabilidade. Alguna manifestación? Ben, votos a favor, a pesar de ser unha declaración institucional? Ben. O punto número 11 é a modificación e actualización da plantilla de persoal funcionario laboral do Concello de Bergondo do ano 2020. Ben, a Comisión Informativa do pasado 23 de novembro ditaminou por maioría de votos a favor e propón a adopción do seguinte acordo. Con ata 14 de novembro de 2020 tivo lugar a xubilación do funcionario de carreira que ocupaba un posto de administrativo e que tiña escritas as funcións de tesourería polo seu nomamento como tesoureiro en funcións. Tendo en conta este feito, e para facer constar na plantilla a existencia da praza vacante para a súa posterior convocatoria, procede a modificación e actualización da mesma, modificando o estado da situación actual, quedando a mesma como segue unha vez negociada a mesma na mesa xeral de negociación celebrada o día 20 de novembro de 2020. Como se recolle? Polo antedito, proponse o Pleno da Corporación como órgano competente para a súa aprobación en virtude do establecido no artigo 22.2i da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobación da modificación e actualización da plantilla de persoal funcionario laboral. Segundo, que se expoña ao público polo prazo de 15 días hábiles para os efectos de reclamacións. Terceiro, de que no suposto de que non se presenten reclamacións considerarase definitivamente aprobada, debendo cumprirse o trámite da súa publicación. No outro caso, procederase segundo establecido no artigo 169.1 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Ben, a aprobación da plantilla traeríamos tamén co
orzamento. Neste caso, como orzamento, bueno, pois se vai a retrasar non moito, pero si un pouco, o orzamento do ano 2021, xa digo, non demasiado. É de interese aprobar a plantilla, xa que hai esta vacante que tamén sería necesario dotar o antes posible. É un procedimento de todas formas longo, isto non vai a ser de inmediato, pero canto antes empecemos cos bueno, pois con toda o proceso administrativo, bueno, pois antes se acabará. As modificacións da plantilla, como se di aí, son basicamente a plaza de tesorería, e tamén figura xa con respecto á plantilla tamén do ano pasado, xa que non estaba vacante cando fixemos a aprobación, a da funcionaria de auxiliar administrativo que estaba no Departamento de Secretaría. E bueno, por lo tanto, pois xa digo, esas son 3 prazas que sairán, bueno, pois entendemos que o antes posible, conxunto tamén coa de un condutor que tamén estaba xa prevista na última oferta de emprego e que xa se publica, xa saliu publicada no boletín. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, como xa manifestamos na Comisión Informativa, o noso voto vai ser de abstención. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, igualmente, o noso voto vai ser abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Voto afirmativo. Por tanto, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada por maioría. Ben, o punto número 12 é a moción do Grupo Mixto do BNG con algunha emenda ou máis ben adición por parte da Alternativa aos Veciños sobre a creación de prazas de aparcamento en Guísamo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Tradicionalmente, o tramo máis urbano da Nacional Sexta en Guísamo é o punto de maior concentración de pequeno comercio e cidadanos na localidade. Nos últimos tempos, esta zona viu como aumentaban os seus servizos a de converterse nunha importante área comercial aberta, sobre todo coa última apertura de varios negocios agrupados no mercado, o supermercado, que atraen a gran cantidade de persoas a comprar aquí. Hai momentos ao longo do día, sobre todo polas mañás, que atopar aparcamento cerca destes establecementos convertese nunha tarefa complicada. E normalmente a clientela que soe acudir non pode ir cargada co peso que supón a compra. Dende o BNG consideramos que a Administración Municipal debe facer o posible para facilitar as compras á veciñanza de Bergondo e de outros lugares que se desplazan ata aquí, axudando así a economía local e o aparcamento é unha delas. Na mesma zona topámonos con par de parcelas que están libres de calquera tipo de construcción e o seu estado é bastante óptimo e que poderían axudar a aliviar a carencia de espazos para aparcar, máxime cando moita xente da que para comprar e xente de paso que se non atopan aparcamento facilmente iránse a outros lugares. Según os nosos cálculos, chegando a un acordo coa propiedade destas parcelas, a xunta das referencias catastrais e un acondicionamento mínimo das mesmas, poderíase chegar a crear case un centro de prazas de aparcamento maiores, o cal sería de gran importancia para a actividade comercial da zona. Polo exposto anteriormente, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar o Goberno local a iniciar conversas coa propiedade destas dúas parcelas referenciadas co fin de chegar a un acordo coas mesmas para o seu acondicionamento como aparcamento público, facultar a alcaldía e o concelleiro en quen delega a tomar cantas medidas se sean necesarias. Bueno, aparte, na comisión informativa do outro día presentábasenos un añadido por parte da Alternativa que dou lectura agora, que aceptamos, que di instar ao Ministerio de Fomento a que estudie a viabilidade de levar a cabo as actuacións que se detallan a continuación no Nacional 6 en Guísamo, no tramo comprendido entre a intersección coa estrada de Cambre e o punto concreto situado a carón do almacén de froita Eurofruit. Construción dunha glorieta no punto de estrada colindante co almacén de froita Eurofruit e a ponte da AP9. Isto posibilitaría articular e facer pivotar o tráfico de Guísamo na nova rotonda e na xa prevista para a intersección coa estrada de Cambre. Coa creación dese circuito de glorietas poderíanse suprimir tanto a incorporación como a saída de Sampaio, ademais de toda a illeta central pintada neste tramo de estrada. Do mesmo modo, suprimiríanse viraxes á esquerda, xa a día de hoxe desaconsellables, e limitaríase a velocidade de tránsito polo núcleo central de Guísamo de xeito eficaz. Como consecuencia directa de todo o anterior, poderíase gañar moito espazo novo para aparcamento nesas beiravías notablemente ampliadas. Bueno, pois como se detalla na moción, trátase de
bueno, de intentar aproveitar dúas parcelas que están aí baleiras, que hoxe en día son privadas, bueno, para negociando coa propiedade crear unos aparcamentos de uso público para facilitar o aparcamento para as compras nesta zona que está acollendo bastante pulo comercial. Bueno, aceptamos outro día tamén a emenda de alternativa porque non nos parece incompatible coa nosa proposta, parecen compatibles as dúas. Ben, como lles comentaba na comisión informativa, faltaría máis, nos alegramos moitísimo ademais de que esos comercios estean tendo ademais tan boa acollida, e iso ademais é bo non solamente para os comerciantes, sino tamén é bo para o pobo, non? É certo, e obviamente hai un problema de aparcamento na zona. Esas dúas parcelas na que vostedes indican, unha delas xa é aparcamento dun establecemento comercial a día de hoxe, e ten pouco uso. Comentaba vostede outro día que o mellor era polo seu estado e demais, pero é certo que os clientes dese establecemento non nos suelen utilizar de forma xa habitual, e a outra parcela nos parece un pouco pequena. A proposta de engadido que tamén fai a alternativa dos veciños é tamén unha demanda feita veciñal, unha demanda trasladada a Fomento, que sí que é certo que probablemente podería aliviar aliviar ou favorecer, mellor dito, o aparcamento nos arcéns, porque é do que se trata en moitos casos. Ben, a proposta de alternativa non é unha cuestión de a curto plazo e además non depende exclusivamente do Concello, de feito xa se trasladou a Fomento, e a proposta que vostedes fan, bueno, habemos un pouco escasa. Entendemos que sobre todo tería que ir a través do PEXón a regulación tamén deses espacios de aparcamiento, e que houbera unha maior fluidez entre o aparcamiento xa existente a día de hoxe que hai detrás da plaza diante do pabellón. Pero bueno, somos animais de costumbres, e o digo así de claro porque unha tamén o é, en donde parece que temos que levar o coche ata diante de todo. O noso voto vai a ser a favor, pero creo que esta de todas formas non vai a ser a solución ninguna destas dúas. Unha porque unha non depende de nós, e outra porque habemos todavía un pouco